Ademais da criminalidade, a Xunta Local de Seguridade analizou os avances nos traballos de prevención da violencia de xénero. Anunciou que en breve a Policía Local poderá acceder a unha base de datos para ter información directa de cada caso. En un tempo razonable, a Policía Local, cos certificados digitais correspondientes, é dicir, que as garantías correspondientes, vai acceder directamente á base de datos de seguimento de violencia de xénero, o cual lle vai a permitir ter un conocemento en tempo real de todas as casos activos de víctimas de violencia no termo municipal de Lalín e de todos aqueles casos que teña asignados a Policía Local e que experimenten algún tipo de variación, a propia Policía Local operará sobre esa base de datos sin necesidade de trasladarlle á Guardia Civil e que a Guardia Civil faga esa operación. Delfín Fernández tamén louvou o traballo da Mesa da Violencia de Xénero, unha das que mellor funciona, dixo, das de toda a provincia. Cifrou en 31 as denuncias presentadas en Lalín no 2009 por 25 víctimas e computou unha no que vai deste ano. En total, hai 40 casos activos. Non hai ningún caso, afortunadamente, de risco extremo nin de risco alto. Hai algún caso de risco medio e a maioría son de risco baixo ou de risco non apreciado. Fernández amosouse tamén satisfeito na labor de protección, prevención e sensibilización e anunciou ademais a posta en marcha dun plan director para a convivencia e seguridade escolar a disposición dos colexios.